Bueno, ¿qué vamos a ver ahora? Pues, ¿cómo esa cantidad de millones de especies que falábamos, falábamos antes que existían podemos nomearlas? Además, vamos a nomear con dos palabras, que son las palabras correspondientes a un género de especie, e o que conocemos como nomenclatura binomial. Vamos a ver en qué consiste esto. Bueno, aquí tenemos a este señor, o artífice de todo esta, de este asunto, o señor. Carl von Linneo, tamén coñecido nos libros como Linneo. No século XVIII que foi o que propuxo? Pois isto tan interesante que vos vou a remarcar aquí eu. Propuxo eh, usar criterios objetivos para identificar e caracterizar as diferentes especies de seres vivos, plantas, anfibios, aves, etc. Todo o que se vos poida imaginar, de acordo? Empregou características morfolóxicas e con iso eh nos en diferentes grupos taxonómicos, que veremos logo que é, eh, e desenvolveu o que coñecemos como nomenclatura binomial, que vos contaba antes. Bueno, vamos a ver en que consiste isto. Aquí vemos este señor que falamos antes, Lineo, este un é un dos seus libros, Sistema Natura, eh, que por certo, esta nomenclatura binomial é eh, a que empregamos día eh. Fixo a él, aí uns cantos centos de anos, pero os científicos e a ciencia é a que sigue usando e seguirá por moito tempo, non van a cambiar, que va. Bien, entón, temos aquí un animaliño que coñecedes todos, é un paseriforme chamado pardal en galego. Pero, se nos buscamos a palabra en castelán, como é? Pois pues, gorrión, a que se lo coñecíades. Igual no sabíades que o me espera de que ya otra cor, eh, o nombre de este animal en inglés, igual sabíades, por lo famoso capitán Jack Sparrow, pues es eh, Sparrow en inglés. Pássero en italiano. Eh, en alemán es Hausperling, Y luego puse aquí una serie de nomes en indie, en hebreo. En ruso, en xaponés, chino, etc. Que non sei pronunciar, sinto moito Pero, que quero dicir con todo isto? Que todos estes un, nomes comuns Serven para designar un, unha única especie Total, un follón Que pasaría se eu non me coñezo o nome deste, desta ave en diferentes idiomas? Pois que poderíamos estar falando o mesmo e non entendernos E máis, as veces, incluso dentro do de mesmo país, existen diferentes nomes comuns. Como resolve isto a ciencia? Pois, pues, e como resolveu o señor Linneo? Pois, pues dándolle un nome científico, que é unha categoría taxonómica de xénero e especie. Como escribimos o nome científico? Pois, pues, cuidado, con un nome en latín, de acordo, pa ser domesticus, Perdón. Que además vamos a escribir en letra cursiva. Sí, sí, en letra cursiva. Eh a primeira palabra que corresponde a enero en mayúscula, e a segunda, fixádevos que non hai mayúscula e unhas máis en cursiva. Este segundo epíteto específico corresponde á especie. Por tanto, se falo de esta especie que temos aquí, que é o pardal, para referirme a ela, De un, de un, xeito científico teño que falar de passer domésticos e un inglés, un alemán, un chino que fuerxen biólogos ou tiberan unha guía de aves poderían ir a consultala e saber de que estou falando sin ningún tipo de problemas bueno, pois pues aquí temos dous exemplos máis aquí coloquei vos seu un bisonte que en América do Norte tamén chamaban búfalo, pero o nome científico é bison xénero bonasus especie. É dicir, falaríamos de bison bonasus. E aquí temos un familiar, de acordo, do grupo, que se chama búfalo, o nome común, pero unha vez máis, se eu estou falando con inglés, un alemán ou un chino, igual non me entenden. Para que me entendan, teño que pegar o nome científico que é Sincerus Kaffer. Vale? Aquí xa está collido esto Moi fácil O nome científico en latín En cursiva, a primera con mayúscula E sirve para entendernos todos Bueno, é unha pregunta que sempre sale en clase Que pasa con os cans? Como? Pero que, que, que son? Son especies diferentes? Escoitamos que son razas? Como é iso? Bueno, pois, fixálevos Todos eles Os cans, se vos fixades Se parecen moito entre sí Porque pertencen a mesma especie E iso que significa? Pois que se si nos collemos un Yorkshire e un Fosterrier Un macho cunha femia Poden dar lugar a descendencia fértil De acordo? E isto que significa? Pois que todos os cans conforman a mesma especie Que é a especie de canis familiares E máis O can e o lobo que temos aquí Canis lupus e pertencen teñen un ancestro común moi próximo, tan próximo que aínda hoxe poden eh hibridar un lobo cun can e eh, terán unha descendencia viable e incluso fértil. É dicir que o lobo está máis emparentado co can porque pode reproducirse que un lobo con un eh raposo, posto que aínda que eh llegase a haber eh, un entrecruzamiento a descendencia no sería viable, probablemente habría un aborto espontáneo antes de, de que se completase la evolución del feto ¿de acuerdo? eso sí, tanto raposo perdón, tanto raposo como lobo ¿de acuerdo? Eh, comparten un antepasado común hay millones de años ¿de acuerdo? bueno, eh, eso da razas dos camps, eh, lo mismo que Pasa con come, verdade? Temos unha biodiversidade xenética enorme E por eso temos, de acordo, eh, en diferentes partes do mundo Diferentes tonos de pel, diferentes tonos de pelo Pelos rizados, lisos ondulados, ollos claros, oscuros, verdes, etc E iso re responde á variabilidade xenética que ten a nosa especie, de acordo? Bueno, entón, que é isto de unha categoría taxonómica? Pois, pues, fácil, fácil. Unha categoría taxonómica é cada un dos agrupamentos que vamos facendo en función da, das semellanzas que temos con outros grupos. Vamos a poñer aquí o xénero Homo. Aquí estamos nos, Homo sapiens. Nos compartimos xénero con outros homínidos como Homo ergaster, Homo farensis, Homo neandertalensis que sabedes que se extinguiron, pero tamén pertencían ao señor Homo. Bien, estábamos dentro da familia homínidos, de acordo? Igual que outros homínidos da liña evolutiva do home, que tamén se extinguiron a xa máis millóns de anos. Pertencemos a unha orden, é dicir, a unha categoría taxonómica de orden do grupo dos primates. Onde estamos? Nos estamos este primate de aquí, este monito, tamén estaría o gorila, o chimpancé, o orangután, etcétera. Diferentes grupos de primates Pertencemos tamén a clase mamíferos É dicir, que dentro deste grupo estarán eh, Estaremos os primates, claro está, non? E outros animais que comparten características comuns En este caso, mamíferos que teñen glándulas mamarias Aquí temos un teixugo, un porco teixo E aquí temos un oso, de acordo? E todos non somos mamíferos ao igual que unha balea ou ao igual pois, que un raposo ou unha vaca. Se xuntamos diferentes clases, chegamos ao grupo do de división o filo e nos estamos dentro do grupo dos vertebrados. E, mamíferos como nós, aves, réptiles ou peixes, Pertenecemos a este grupo, ¿por qué? Porque tenemos una característica común, que es que ter, eh, columna vertebral. ¿De acuerdo? Eh, si juntamos diferentes divisiones o filos, no cal, podríamos, eh, en este caso estamos aquí los vertebrados, pero también tenemos otros grupos sin vértebra, como pueden ser odos poríferos, podemos ser odos, eh, tenemos odos anélidos, moluscos, etc. ¿Vale? Tenemos aquí pues, estrellas de mar. e eh, que pertence ao grupo dos equinodermos, pois todos eles pertencen a este grupo, que é o do reino ou do reino animal. Temos unha célula eucariota eh cunhas características determinadas que nos vai diferenciar, por exemplo, de outro grupo como pode ser, pois o reino das plantas ou o reino dos fungos ou outros reinos que veremos logo a continuación, de acordo? Por tanto, Repasando e repetindo Cada un destes grupos aquí De especie, género, familia, orde, clase, división e filo Vale, perdón, e reino Son cada unha delas categorías taxonómicas Canto máis arriba Máis grupos diferentes Aglomera Une, de acordo En canto máis abaixo, especie ou género, no E... Eh, a similitude entre os diferentes individuos va a ser moito maior, pero tamén habrá moito me menor, menor número de individuos porque habrá menor grupo, menor especie, menor número de especies, perdón. Vale. Bueno, entón, para identificar eh, un ser vivo o que podemos empregar son as claves dicotómicas. Aquí teño unha que saquei de unha actividade do xardín botánico, Entón, en que consiste? Pois, vos lo puxen aquí ben clarito É unha ferramenta, primeiro Para clasificar e identificar Un objeto concreto En este caso, que vamos a clasificar e identificar Van ser plantas Puxemos por aquí Tres especies vegetais diferentes Que logo vamos a identificar cal son E vamos a, a eh, Clasificarlas dentro do grupo máis xeral De acordo? E, eh, esta ferramenta como se usa? Pois, eh, Estas claves van a formular una serie de preguntas que van a ser respondidas con sí o con no. En función de eso iremos avanzando. Aquí en este caso tenemos esta este vegetal. E vamos a ver cale. Entonces, esto aquí. Ten for a folla fo, fo estreita es de perenne. A folla estreita, sí. ou a folla é ancha caduca. No, por tanto, tería que ir por aquí. Vale, vou seguir. Ten forma de agulla ou ten forma de escama? Evidentemente ten forma de agulla. Bien. Logo non me pregunte, están situadas as follas en forma de agulla en grupos de 2 a 5 ou na mesma planta existen follas agrupadas e outras solitarias sobre as ramas? Pois evidentemente están agrupadas, agrupadas de 2 a 5. Por tanto, isto é un piñeiro. Ben. Vamos con esta otra que tengo aquí. A folla estreita y perenne. No, no en estreita, ¿verdad? Por tanto, voy por este lado. A folla es ancha y caduca. Y me pregunta, eh, ¿a folla es simple o es composta? Fíjate vos, a simples son todas estas follinjas de aquí. ¿De acuerdo? Y e compostas es cuando están formadas por varios foliolos. Entonces, vemos que esta follina, ¿de acuerdo? Cada una de estas es una folla simple. Y me pregunta, ten forma de corazón? Pois... non, de corazón non ten Logo dice, non ten forma corazonada E entón, teño dúas opcións Ten forma de abanico ou non ten forma de abanico Vos diríades que esta folla ten forma de abanico? Si, sí, non? Por tanto, chegamos á conclusión de que esta é unha folla dunha especie chamada Gingo, Gingo biloba, máis concretamente. Vamos a terceira. Teño aquí unha folla novamente, xa sabemos que non é estreita perenne, por tanto estamos aquí, ancha caduca. A folla é simple ou a folla composta. A folla é así palmada, verdade? Por tanto está dentro das follas compostas. Por tanto, diríamos que a folla no es simple, por tanto voy a esta opción a folla é composta formada por varias hojuelas. Bien. Luego me pregunta ¿he composta palmada o he composta pinnada? Eh, de vos, palmada E de esta forma. Bueno pues yo eh, diría que sí, ¿verdad? Eh? Entonces llegamos a la conclusión de que esto es esta especie un castaño de Indias. ¿Y si es que Vamos con otro ejemplo. Sé que os encantan los dinosaurios. Entonces, he puesto aquí esta especie de dinosaurio. ¿Vale? Entonces, vamos a identificarlo. Bien. Entonces, partimos de inicio: Posición erguida, sí. O no. Eh, entonces, nos quedaríamos: Pues que, que sí, no. Eh, luego, ten cadeira de reptil, no. O oh, sí Y resulta que sí. Esto tengo a cadera de reptil. ¿Vale? Que también he hecho mal la cadera de ave. Bueno. Seguimos. Vamos a hacer un poquito más pequeño esto. Esta especie que estamos viendo aquí es para... Evípeda Pues... No, no te pinta Más bien cuadrúpeda, ¿verdad? Eh? No, cuadrúpedos. Seguimos. Con placas óseas. Pues sí, sí. Claro que sí. Tengo aquí placas óseas como podemos ver. Ben, se si fose non, serían triceratos, pero como si as ten, dice son eréctiles. E neste caso vemos que sí, que están erguidas. Por tanto, chegamos á conclusión de que é un estegosaurio. Bueno, pois para iso nos valen as claves dicotómicas. Cando non temos niña idea de que especie eh, se trata un espécime de ser vivo que temos diante, as claves dicotómicas que alguén fixo porque coñecía moi ben A ese grupo de seres vivos, pues eh, nos permite ubicarlo dentro de un grupo y, y también llegar a saber de qué especie se trata, ¿vale? Pues vaya, luego seguimos un poquito más.